O catálogo fundamentalmente é unha peza, prácticamente unha peza de arte. Está dividido en dous tomos que se ensamblan de diversas maneiras. Eses dous tomos pois reflicten nunha primeira parte todo o contexto, que é o contexto do bosque, da madeira, do árbol. E a segunda parte é xa o tema en sí do moble galego, en especial da cadeira, non? Os mobles de Isa son unha parte do creador total que era Isa, porque Isa non só diseñaba mobles, diseñaba, era pintor, era ceramista, diseñador industrial, cartelista, editor, hasta diseñaba máquinas moi complexas e hasta diseñaba sistemas organizativos e sistemas contables. E aí vemos, pois, nos mobles de Isa, uns mobles que non teñen a mínima presencia de ornamentación en xeral. É dicir, el seguía o principio básico do movimento moderno, a forma sigue a función, non?